O salón de plenos da Casa Consistorial de Lousame quedou pequeno para acoller os numerosos veciños que quixeron apoiar o novo alcalde de Lousame na súa toma de posesión. Esteban Ares foi investido cos votos a favor do Grupo Popular, tomando así o relevo de Teresa Villaverde, que renunciou ao cargo tras 14 anos como alcaldesa. Para ela, así como para o resto de compañeiros de partido, tivo palabras de gratitude no seu primeiro discurso tras xurar o cargo. Agradecer tamén, como non, ao meu partido a confianza depositada en min. A presenza hoxe aquí de Diego Calvo, noso presidente provincial, e de Baristo, noso secretario provincial, é un respaldo que asumo con enorme responsabilidade. Sei que o Partido Popular sempre apostou por Lousame e me encargarei, persoalmente, xunto co meu equipo, de que Lousame non vos falle. Non defraudarei esa confianza. Agradecer, como non, a Teresa, a alcaldesa saínte, a súa dedicación e entrega durante tantos anos. Un día recibísteme cos brazos abertos e me afiliastes a este partido, a esta familia. Hoxe entregas meu bastón de mando deste concello. Gracias, Teresa. Na súa intervención, Ares apuntou tamén as principais liñas do que será o seu mandato, apostando pola renovación, pero mantendo o legado recibido con proxectos e servizos xa consolidados ao longo destes anos. Hoxe Lousame abre unha nova etapa de continuidade, mas tamén de renovación. Continuidade porque mantemos o mesmo amor pola nosa terra, as mesmas ganas de servir e porque recoñecemos o legado que recibimos. Renovación porque cada etapa trae a súa propia enerxía, a súa maneira de traballar e a súa propia mirada hacia o futuro. Desde este momento, lle digo ao meu equipo que debemos combinar estas dúas ideas, respetar o camiño andado e ao mesmo tempo construir xuntos o que aínda está por vir. Ademais de familiares, amigos e veciños, o Pleno contou coa asistencia de representantes políticos de outros concellos da comarca, así como o secretario e presidente provincial Evaristo Ben e Diego Calvo.